Imos coa información deportiva. Ribeira collerá unha nova edición da Andaina 50K. A cita deportiva está fixada para o 5 de setembro. Consta dun novo percorrido que arrancará dirección aos Muiños de Oleiros. Co paso do verán regresan as probas de sendeirismo á comarca. O Concello de Ribeira, en colaboración coa Asociación de Veciños de Carreira, o Club Sacha Camiños e Arausaneo, organiza a 22ª edición da súa andaina de 50 km. Celebrarase o vindeiro 5 de setembro a partir das 9 da mañá, con saída no complexo deportivo da Fieiteira. É unha proba na que se consolidou ano tras ano, dende o Concello pois apostamos por ela porque a verdade é que é unha proba que se fai dende o Concello, pero que temos que agradecer de que asociacións como os veciños de Carreira, o Club Sacha Camiños, pois estén ao noso carón para que poidamos desenrolar esta proba. Cada ano vai a máis, Moncho e toda a xente que fai o recorrido pois se esforzan para que sea dinámica e vaya habendo cambios, e por iso lle dou as gracias, darvos a todos a que participedes e que un ano máis, como dixen, reiterar as gracias a toda esta xente que nos botou a man para que a proba se poda levar a cabo. Espérase que a Marcha Popular de Ribeira reúna 300 participantes. Este ano a proba, incluída na Liga Galega de Andainas, consta de 2 bucles, un de 30 km e outro de 20. Este ano vamos hacia a zona dos Muiños en Oleiros. Eses primeiros 30 km van a ir por a zona de Coroso, da Pedra das Cabras, Monte de San Alberto, e despois para dirixirnos hacia os Muiños e coller esa senda que é un pouquiño a columna vertebral do senderismo en Ribeira, que é a senda do río Sanchanás, do río Artes, que nos levará hasta esta parroquia ribeirense para logo terminar ca subida ao miradoiro da Pedra da Rán e pasar por aquí por a Fieiteira sobre o quilómetro 30. Os 20 km restantes pois levaríannos por a zona de Castiñeiras, Aguiño, Carreira, hasta a aldea de Castro e volta por o Vilar hasta aquí a Fieiteira. Haberá controis de paso polos que os participantes deberán pasar nuns tempos mínimos e máximos. Está pensado para andaríns, co cal un ritmo de 7,2 para un andarín é un ritmo moi xeitoso. Non hai moitos dos participantes que podan ir andando constantemente a ese ritmo, que veñen sendo 7 horas de tempo desde a salida. A salida vai a ser ás 9 da mañán, desde aquí do complexo da Fieiteira, e haberá ao longo do recorrido 7 avituallamentos. Mais ou menos cada 7 km hai un avituallamento co seu control de paso para que se vayan cumplindo eses ritmos. O presidente da Federación Galega de Montañismo, Alejandro López, destacou a implicación do Concello e das entidades colaboradoras na proba. A federación é un orgullo, unha ledicia que despois de 22 edicións facer unha andaina de 50 km non é doado, non é sencillo. Tela integrada dentro da Liga de Andainas creo que para nós é un orgullo e un privilexio. Espero que siga moitos anos. Eu creo que a forma de potenciar tamén o deporte saúde, o deporte orientado a todas as idades, pois precisamente ter esta Liga de Andainas e probas de referente pois como esta andaina de Ribeira. Creo que o que temos que facer dende a Federación é continuar apoiando para que todos os colaboradores, asociacións que fan isto de forma desinteresada, pois que podan seguir potenciando este fantástica actividade. O prazo de inscripción remata o 2 de setembro e os interesados poden anotarse nas webs cronotec.es ou deporticket.com. As persoas federadas deberán pagar 20 € e os non federados 23.